A natureza é a casa orixinal dos humanos, pero evolucionamos para vivir en poboacións urbanizadas. Unha evolución lóxica, pero que non debe separarnos da nosa orixe. Seguimos sendo parte da natureza, aínda que moitas veces nos comportemos como se fósemos alleos a ela. Temos que coidar da nosa casa, modernizala sen desposuíla da súa esencia, posibilitar o seu futuro e potenciar o seu carácter social. Por todo isto trabállase en Verdegaia. Para conseguir efectos globais, beneficios en todas as partes do mundo, en todo o planeta, o traballo local é imprescindible. Cada persoa ten que traballar onde pode, no tempo que dispón e no sitio onde está. Son pequenas cousas. Procuramos a defensa da natureza, é dicir, de todos os seres vivos, pero para que tamén os seres humanos podamos vivir nun entorno que nos permita vivir nunhas condicións máis saudáveis tamén, non? A nivel persoal e tamén a nivel social e psicolóxico. Unha cousa é consumir e outra cousa é devorar este planeta, como estamos facendo a día de hoxe. A nosa vida vai a ser gravemente perxudicada polas accións que estamos levando a cabo hoxe. Nos entendemos que o máis importante é que as persoas coñezan o patrimonio natural que temos. Se unha persoa coñece ese patrimonio, despois, no seu día a día, vai actuar dunha forma distinta e máis respetuosa co medio ambiente. A Verdegaia chegou moita xente, por un lado, desencantada de outras asociacións, quizáis detalles que non lles gustaban, vale? En realidade había xente pois, que non estivera previamente noutras asociacións, é dicir, había un pouco de todo. Certamente, quizáis a maioría da xente do inicio sabía moi ben o que non quería, vale? Pero en realidade todo xirou alrededor dun proxecto moi ben pensado. En Galicia temos clarísimo que algo como a presenza masiva de eucalipto e non soamente polos incendios, que obviamente no que pode pensar alguén inmediatamente, pero non soamente. Pero non conservación de especies autóctonas, é dicir, esa presenza de especies exóticas, alóctonas todo o tempo, non hai unha boa xestión do monte, hai moitos vertidos, por exemplo, moitos problemas nun momento dado de contaminacións. O que hai que solucionar é a nosa relación ca natureza, non estála pisando, estála agredindo continuamente, senón que temos que ser conscientes de que nos vivimos cun parrulo, cunha pomba, cunhas cotorras, etcétera. É dicir, nos vivimos co resto dos seres vivos, plantas, animais, etcétera, e non podemos contaminar o sitio onde vivimos, non? Por lo tanto, a clave é a nosa relación, é dicir, o decrecemento do ser humano ten que ser un punto absolutamente urxente, vale? O decrecemento en consumo, non verter residuos, reducir plástico, é dicir, efectivamente, agredimos continuamente a natureza e temos que vivir nela porque, de feito, é que vivimos nela. Ten que ser aquí onde poidamos, alguén que está en Ribeira, alguén que está en Lugo, en fin, alguén que está en Vigo, etcétera, vale? Pero, efectivamente, como ben dis, a natureza global, é dicir, todo o que fagamos aquí vai en prol, vale? E en beneficio de todo o que nos rodea, e todo o que se faga localmente noutras partes do mundo irá en beneficio do resto do planeta. Precisamente, para conseguir efectos globais, beneficios en todas as partes do mundo, en todo o planeta, o traballo local é imprescindible. Cada persoa ten que traballar onde pode, no tempo que dispón e no sitio onde está. Son pequenas cousas. Sexan estas hortas urbanas nas cidades, sexan arrincar plantas invasoras na zona onde estás vivindo. Por exemplo, comentaba un compañeiro, efectivamente, que o toxo é planta invasora noutras partes do mundo e hai campañas para erradicar o toxo. Claro, a nós non se nos ocorrería arrincar o toxo nun sentido, si limpar para un incendio, pero non arrincalo como planta invasora, por exemplo. Entón, unha idea como as plantas invasoras, efectivamente, se todo o mundo as arrincase de onde non deben estar, estarían onde deben estar, e iso é un beneficio absolutamente planetario. Entón, como dicimos nós, é pensar global, pero actuar local, vale? E así todo o mundo ten que funcionar, e todo o mundo facendo pequenas cousas onde está.
Nós traballamos un ecoloxismo máis social, é dicir, realmente procuramos a defensa da natureza, é dicir, de todos os seres vivos, pero para que tamén os seres humanos podamos vivir nun entorno que nos permita vivir nunhas condicións máis saudáveis tamén, non? A nivel persoal e tamén a nivel social e psicolóxico, non? É dicir, que o entorno sexa holístico, é dicir, que todo o que nos engloba nos permita vivir nunhas condicións boas non só aos humanos, sino a todos os seres vivos que habitamos este planeta. Ese é un dos principais problemas da evolución dos humanos, non? Que chegou un momento no que parece que nos separamos do resto dos seres vivos, como se fósemos un ente alleo, non? Como se fósemos uns extraterrestres habitando este planeta, e realmente somos un ser máis, e de feito o que lle pasa ao resto dos seres vivos que nos rodean afectanos a nos directa, indirectamente, a curto ou a longo prazo, pero nos acaba afectando o benestar natural ao noso propio benestar. Os humanos temos autoconsciencia e somos capaces de saber o que estamos facendo tamén, non? E sabemos que non todo o que facemos é bo, nen para nós, nen para os que nos rodean. Entón, somos unha especie elexida no sentido de que nós temos capacidade para saber o que está mal, o que estamos facendo mal, e tamén de que maneira deberíamos correxir esa situación para que mellorase, non? O entorno. Entón, ese autorrecoñecimento, esa capacidade que temos de observar o que nos rodea e ser conscientes de que está ben ou de que está mal, o que nos permite ser esa especie elexida que nos permite modificar o noso entorno a nosa vontade. E cando modificamos a nosa vontade pode pasar que estemos modificando para acabar con nosco mesmo, non? Temos esa capacidade de saber que nós estamos conducíndonos pouco a pouco tamén a nosa propia extinción, non só ao que nos rodea. Antes vivíase nunha relación máis próxima a todo o entorno natural, tamén éramos unha sociedade moito máis ruralizada, non? É dicir, dependíamos moito máis do entorno agrario, da gandería e da agricultura, e esa ruptura co modo tradicional de vida non se foi dando simultaneamente igual en todos os lugares, non? E no caso galego non foi o mesmo tamén cando se deu nas cidades que cando se deu no agro, non? Entón, houve momentos diferentes, non? É dicir, cando foi, por exemplo, o crecimento de Vigo como cidade a partir dos anos 10, 20 do século XX, pois claro, foi unha ruptura grandísima co seu entorno. É dicir, con todo o que tiña que ver coa súa dependencia do mar, co traballo do mar, é dicir, evolucionou cada unha cidade moito máis industrial. De feito, hai moitos habitantes das cidades, sobre todo os máis pequenos, máis pequenas, non, dos habitantes, que non teñen ese contacto no medio natural, máis que en parques urbanizados, ou en parques humanizados, non? Entón, moitos non chegan a ver seres vivos en estado natural porque non teñen, é dicir, até que medran ou poden sair do entorno da cidade, non os coñecen. Nós temos claro que o traballo nos movimentos sociais é un traballo político. De feito, nós non nos definimos como a políticos, senón a partidarios. É dicir, o que non defendemos é unha postura de un partido político concreto, pero sí que o que facemos na nosa intervención social é unha acción política, non? E o que intentamos é, precisamente con esa acción, intentar mudar as conciencias da xente, non? Que pasa que, claro, a capacidade que temos de contrarrestar os grandes medios de comunicación pois é moi difícil. Entonces, nós intentamos chegar pouco a pouco a xente con pequenas accións cotidianas, non? É dicir, sempre traballando ou intentando traballar no máis próximo ao noso entorno, non? É dicir, un dos exemplos pode ser o das brigadas deseucaliptizadoras, que procura pois buscar voluntariado, moitas veces incluso urbano, que non ten contacto coa terra, ni siquiera cos propietarios de eucaliptos, e xente con parcelas, comunidades de montes, propietarios particulares, empresas, que teñen terrenos con especies invasoras, por exemplo, e queren desfacerse ou contribuir a modificar esa paisaxe modificada para recuperar o bosque autóctono, por exemplo, non? É dicir, esas pequenas accións cotidianas e máis próximas á xente tamén contribúen socialmente a ir mudando pouco a pouco a conciencia da xente. A natureza sustenta a vida, contena coidando dela, e o ser humano é expresión sublime de vida. Por isto todo o que ten que ver co humano ten que ver coa natureza. Isto significa pensar o ecoloxismo como unha actividade con implicacións sociais, creándose sinerxías entre cuestións como a xustiza social, a busca da paz, a economía circular ou o decrecemento do consumismo. Unha visión global do benestar dos humanos nun planeta con futuro. Unha cousa é consumir e outra cousa é devorar este planeta, como estamos facendo a día de hoxe. Entón, cambiar un pouquiño, pouco a pouco, as mentalidades para nós é o fundamental, apoiando proxectos ambientalmente xustos, socialmente xustos. E nós pensamos que o planeta vai seguir aquí,
que o planeta vai seguir existindo con outras condicións, etc. O que pasa é que a nosa vida, a vida das xeracións futuras, vai a ser gravemente perxudicada polas accións que estamos levando a cabo hoxe. Ese é o problema do futuro. Como cambiamos as mentalidades? Pois moito traballo, moito insistir, moito tratar de enfocar sobre o día de mañá que vai chegar, e non só iso, senón que pasa con toda a xente que vive en zonas que a mudanza climática lles vai afectar na súa vida directa, o sea, que xa non van a poder vivir onde están. Que facemos? Vai haber desplazamentos, pero porque estamos fastidiando as condicións de vida de outros entornos. O primeiro mundo é, sobre todo, o que está facendo. Que cando falamos de crecemento, sí, de crecemento para o primeiro mundo, pero igual dentro do primeiro mundo non para todas, pero donde non hai, como van a decrecer? As persoas que non teñen, como van a decrecer? Eso é o que hai que pensar. Cada vez hai máis ricos. Cada vez gástase máis en certas cousas. Entón, poñamos os puntos sobre as is e vayamos directo aos problemas que hai nesta sociedade e nas sociedades de todo o planeta. Ese consumismo é devorar e consumir constantemente. O que nos tratamos, por exemplo, con iniciativas que cambian un pouco a mentalidade e apoiar proxectos como Árbore, unha cooperativa de consumo ou grupos de consumo, de tratar que o rural na Galiza teña máis impulso, que non cos proxectos tanto de eólicos como de eucaliptización do territorio, etc., que rompamos esas dinámicas para volver a dinámicas anteriores de autoconsumo dentro da Galiza ou do noso entorno máis cercano, norte de Portugal, etc. Hai disgustos, pero a mí gustame pensar máis no positivo, en sobre todo atoparme a xente, a miña familia, que moita xente de Verdegalla para mí son familia. Para mí é iso, e sobre todo as brigadas. Son de acción directa, acción de voluntarias que traballan para quitar tanto acacias como eucaliptos do noso entorno. Son plantas que se trouxeron para fines específicos. A acacia foi plantada nas beirarrúas das autoestradas para sustentar ou a mimosa en aquel tempo para as varas para as viñas. Pero se ti deixas de coidar o monte, de coidar o entorno, etc., e ves que todo isto empeza a expandirse e deixar non é que unha planta sexa mala, pero o que produce é que rompe o ecosistema. Deixa de haber animais que se alimentan, etc., de todo de un entorno máis natural do que debería ser en Galiza. Eu levo unha brigada moi especial que é cunha escola en Aldán. Para mí é un gustazo ir. É un gustazo estar ali cos pais e máis da AMPA, traballando e facendo ese proxecto de transformar unha escola para que sexa un entorno máis verde, mellor, etc. O ecoloxismo é un esforzo colectivo, pero que parte dun compromiso persoal, que se expresa en accións individuais na vida cotiá. Debemos ter unha vida que responda ao pensamento de que nada que nos fagamos debe producir deterioro do medio ambiente. Pola contra, debe contribuir a rexenerar a natureza, a propiciarlle novas oportunidades para o futuro. No pensamento ecoloxista está a busca do benestar de todos os seres vivos. No meu caso, eu teño que recoñecer, por exemplo, que sempre tive moito contacto na miña infancia, por exemplo, co rural e con moita natureza, e ademais, en particular, nunha zona onde os eucaliptos efectivamente non existían, ninguén se lle ocorría plantar eucalipto, non? Entón, sí que é certo que para min é natural, por exemplo, absolutamente natural, que un bosque teña diversos tipos de árbores variados, pero que tamén hai cultivos, tamén hai soutos que teñen castiñeiros, hai para coller as castañas, ou hai árbores das que tamén sacamos leñas, ou hai froiteiras, pero era variado, efectivamente, e digamos o que se prestaba ou o que habería na zona, non? Entón, como para min isto é tan natural, é dicir, vivir na natureza, non quizáis toda a semana, pero sí, desde logo, moito tempo do ano, non? Para min a relación con ela
foi naturalmente boa, naturalmente sana e naturalmente agradable, de alguna maneira, non? Non fixo moita falta que alguén me explicase que as árbores fan falta para respirar. Sorpréndeme moito que alguén sexa necesario explicarlle que fai falta o traspaso de gases da fotosíntese das plantas para respirar, non? Ou que unha sombra dá fresco no verán, non? Que dicir, para min, a min resultame curioso que alguén non saiba isto, non? Outras asociacións fan traballos inconmensurables, maravillosos, pero quizáis efectivamente era máis unha cosa máis concreta, vale? E Verdegaia si pensaba efectivamente nese traballar local pero pensar global, esas sinerxias, ese traballar vale, pues, con outros colectivos de fora, colaborar, cousas deste tipo. Introduciu o concepto do ecofeminismo, por exemplo, que non se estaba realmente traballando moito nas asociacións en Galicia, en xeral, vale, un pouco esa visión dese perfil, non? Muller rural, vale, que coida a natureza e demais, non? E un pouquiño por aí. Tamén os dereitos dos animais, sí que se traballaban algunhas asociacións, pero quizáis foi unha idea máis global, é dicir, vivimos tamén con mascotas, con cans, con gatos, pero tamén nos alimentamos de animais, o benestar animal, entón eu creo que, digamos, era máis. É dicir, de alguma maneira, Verdegaia, para min, tiña unha idea máis completa, de máis liñas de traballo que se complementaban. Entón, iso creo que foi o que me resultou atractivo. Esa idea feminista da sororidade, do cuidado dos demais, de pensar nos demais, desa amabilidade non solamente co resto dos seres humanos e resto de seres vivos, senón ese ser consciente da necesidade de cuidar onde estamos, non? De alguma maneira, e de cuidarnos as sensibilidades, e de cuidarnos como persoas, sería o que se aplica, neste caso, o mundo do ecoloxismo. Nunha fenda de xénero de as mulleres somos cuidadoras porque si, non vai por aí, sino nese sentido de que iso sería o ideal é que todas as persoas nos cuidásemos, non? As unhas ás outras, e todas as persoas cuidásemos o lugar onde vivimos, non? E todo o que nos rodea e que de feito nos fai vivir, e nos permite vivir. O que máis nos define seguramente é un optimismo que temos frente ás desfeitas que vemos por parte de administracións ou empresas. Aínda así, temos un optimismo que nos fai pensar que un mundo mellor é posible. Nos entendemos que o máis importante é que as persoas coñezan o patrimonio natural que temos. Entón, por eso, tamén desenvolvemos moitas actividades en que as persoas poden participar. De forma que, se unha persoa coñece ese patrimonio, despois, no seu día a día, vai actuar dunha forma distinta e máis respetuosa co medio ambiente. Que temos claro desde Verdegaia que ao final é necesario traballar en rede e colaborar con outras entidades, non? Porque é imposible, ante a cantidade de problemas ambientais que hai, que os que nos encontramos, pues, poder traballar en solitario, non? É necesario que vayamos colaborando con outras entidades. E, de feito, ao longo de todos estes anos, a cantidade de plataformas nos que temos traballado, das máis variadas temáticas, dende consumo, enerxía... Sí, eólicos, hasta litoral, como a Río Non Se Vende... Transgénicos... Continuamos, porque estamos en Retorna, estamos Vida e Ría, estamos en plataformas contra minería, es decir, estamos colaborando en varias plataformas diferentes. Bueno, agora mesmo, así a que ten un pouco máis de peso é a de eólica Sinón, non? É dicir, ante o problema da cantidad de invasión de proxectos de macroplantas eólicas para poñer por todo o país, non? Sí, aparte, a ver, todo o tema administrativo e xudicial, sí que é un tema pesado, pero hai que seguir tamén, non? Ao final, algún parque eólico conseguiuse, polo menos, ilo paralizando. O tempo que as movilizacións e a presión, pois tamén seguir un pouco todo ese traballo que é durísimo. Hai xente que fai o traballo, alegacións, denuncias, etc., con macroeólicos... Sí, pero é curioso, por exemplo, como a enerxía eólica, que nun principio incluso nós a promovíamos, que é unha alternativa aos combustibles fósiles, e ao final estamos nós loitando para que non haxa tantos parques eólicos. Sí, pode parecer incongruente case, non? Pero... Sí, hai moita xente que nos acusa nese sentido, de claro, toda a vida de ir defendendo que se fixeran, non? É dicir, de apostar pola enerxía, bueno, enerxía renovable, non só eólica, sino tamén por outras, pero, bueno, ao final, é dicir, o noso modelo, por lo menos desde Verdegaia, é dicir, non é un problema só de enerxía, é dicir, o que hai un exceso de consumo, o que temos que ver é como reducir ese consumo, porque se queremos consumir con enerxías renovables ao mesmo nivel que o ritmo de vida que levamos actualmente, sería imposible. Entonces, o único
única solución é decrecer, non? É dicir, baixar de alguma maneira o consumo que temos, por lo menos nos países occidentais. E que as cousas teñen que ir paso a paso, quero dicir, primeiro hai que aforrar moita enerxía e efectivamente intentar que toda esa enerxía dentro do posible sexa renovables, pero claro, invertir en eficiencia. Primeiro, exactamente, os edificios non só que Galiza siga producindo a electricidade, pero para outros sitios, ¿no? Que tratar de consumir En local, donde se produce. o máis próximo posible, non? A barbaridade de dicir que a enerxía nuclear é verde, non sei, quero dicir, ademais eu creo que estamos dando pasos axigantados nunha involución de idea de base, non? É dicir que a nuclear é verde, Sí, non? sí, de feito hai partidos políticos en Europa que se definen como verdes, que están dicindo, bueno, a enerxía nuclear non é tan mala, non? E curiosamente en España polo menos non temos ese debate, temos claro, polo menos desde o movimento ecoloxista, que a enerxía nuclear non, por moito que sexa necesario apostar por outro tipo de enerxías non fósiles, non? Pero decir, ainda así, é curioso, bueno, aquí, polo menos en España, que non se dé o debate e que se sigan pechando as plantas nucleares e ainda así hai que continuar aforrando e decrecendo e evitando que, polo menos, decir, que enerxías renovables hai que construir, hai que facelas, hai que ver como onde e o que comentaba agora Roy, teñe que ser en local, é dicir, non podemos estar producindo nós para exportar a outros lugares, é dicir, cada lugar E invertir en eficiencia, eso é algo que hai que levar a cabo, o sea, as administracións teñen que abogar por isto. O que queremos é que as xeracións futuras podan ter o mesmo que nós. Son homes e mulleres que queren vivir nun planeta con futuro e non queren contribuir á súa destrucción. Isto debería ser un pensamento global na humanidade. E tamén son portadores dun pensamento alegre que contribúe a xerar entendemento. O planeta algún día en miles de millóns de anos desaparecerá, pero que non pase antes de tempo pola mala praxe dos humanos. Eles tratan de que o planeta viva con dignidade. Son Verde Gaia.